a idea de crear un Consello Municipal de Infancia e Adolescencia, como digamos chamar, ven de moito tempo. Non é unha ocurrencia no momento. O dereito da participación dos nenos está recollido en multitud de declaracións internacionais. Convención das Nacións Unidas, Consello de Europa, na participación dos nenos na vida familiar e social, incluso eu me atrevería casi a decir que cuántos nenos participaron nestas convencións para que realmente foran coherentes co que plantexan. Pero bueno, a idea de participación para nós é importante, é un dereito fundamental para todos, pero en especial para os nenos, darlle voz, darlle protagonismo, para que eles se sintan tamén partícipes de calidade e deles. En términos dos nenos, para que os nenos, se tuviéramos a sorte de que nos estiveran escoitando o entendesen, diríamoslle, participación sí. Eu poño un plato de sopa e tú o comes. E logo me dices, eu gustou mucho, isto é participación sí. Logo comenzamos un grado. Participación consultiva. Volvemos ao plato de sopa. Que queres? De fideos, de estrelas ou de letras? Aumenta a participación. Pero non deixa de ser o mesmo plato de sopa que eles se comen e evalúan. Pois me gusta, pois non máis. Aumentamos o grado de participación e volvemos ao plato de sopa. Pero esta vez vamos a cocinarnos. Vamos a entrar na cociña e así podemos seguir aumentando os grados de participación. En que ámbitos podemos falar de participación dos nenos? Pois podemos falar, en principio, na familia, na escola, no entorno social do seu barrio e os métodos de como se fan, pois, en principio, un pouco dirixidos nos espacios. Un neno moi pequeno ten que percibir os cambios que ele mesmo propón. Se é no ámbito da súa escola, se é no ámbito do seu barrio, ele fai propostas e ten que ter o protagonismo suficiente para que esas propostas sean tidas en conta, valoradas e que sean transformadoras e se poda percibir o neno. Había un colectivo que se chamaba e que se chama a Cidade que en febreiro do ano 2006 presentaba unha iniciativa. Este colectivo un día fixo un proxecto explicado, detallado, metodológicamente feito o que se chamaba A Cidade é cousa de nenas e nenos, que se presentou por existir neste Concello no ano 2004, no 2005, no 2006 e sigue posto. A quen vai dirixir? Como se leva a cabo? En que vai consistir? Recursos humanos. Esta é a metodoloxía completa deste proxecto que alguna concelleira no seu tempo me encanta, é precioso, pero non puxe en marcha. Entón, sigue no peixón desde fai 10 anos.